A presentación de Eu, Ti, Elas, Nosoutras en Rede pechou unha completa xornada de actividades organizadas pola Rede Museística Provincial para conmemorar este 18 de maio o Día Internacional dos Museos. A publicación é unha homenaxe ao traballo artístico de mulleres que ao longo destes 15 anos de actividade da Rede Museística da Deputación participaron en varios proxectos. Lugo sumouse así aos 37.000 museos de 158 países e territorios que participan nesta celebración mundial co obxectivo de concienciar de que os museos son claves para o intercambio cultural. A xornada que se celebrou baixo o lema O futuro dos museos, recuperar e reimaxinar púxose o broche final nos xardíns do Museo Provincial de Lugo cun concerto de Carmen Pelín.